tal? Buenas tardes. Hoy vamos a hablar de presupuestos. Más concretamente vamos a hablar de los presupuestos de Fene, de los que han estado saliendo varias informaciones estos días en la prensa. Para aclarar esta situación, ¿quién mejor que el alcalde de Fene, que nos acompaña hoy, Iván Puentes? Buenas tardes. ¿Qué tal? Buenas tardes. Bueno, ¿qué sucede con los presupuestos del municipio? Bueno, pois sucede que o goberno municipal intentou chegar a un acordo, intentou facer unha proposta, eu creo que generosa, e unha proposta que englobase non só a vontade do goberno municipal, sino tamén a vontade dos principais grupos da oposición, e non foi posible chegar a ese acordo, non? Bueno, pois, polo tanto, ante eso, en vez de seguir mareando a perdiz e en vez de seguir enredando hasta a final de ano en negociar unhos presupostos que tiñamos máis ou menos claro que non iban sair adiante, porque nós non veíamos vontade real de chegar a un entendemento por parte do Bloque Nacionalista Galego nin por parte do Partido Popular, pois decidimos directamente rematar o ano como estábamos, co orzamento do ano pasado prorrogado, e centrar os nosos esforzos, en vez de en facer e en intentar aprobar un orzamento que, insisto, era moi difícil que fose aprobado, total, para 2 meses que quedan por diante, pois centrar os nosos esforzos en facer o que quizáis nunca se fixa hasta agora en Fene, que foi elaborar un documento de presupostos, un borrador de presupostos que estea listo antes de que remate o ano, no mes de decembro poder leválo a pleno e poder consensuálo coas demais forzas políticas e empezar o ano cun novo orzamento, algo que Fene nunca foi quen de ter nos casi 30 anos ou 30 anos xa que levamos de democracia, e que esperamos que este ano seña así, e aí vamos a centrar todo o noso esforzo orzamentario. Entonces, a situación actual es que los presupuestos están prorrogados. ¿Qué supone que estén unos presupuestos prorrogados? Las inversiones previstas, ¿qué pasa con ellas? Bueno, realmente o presuposto prorrogado non implica, como se di ás veces intentando confundir e intentando crear alarma social, non implica nin perder ingresos, non implica perder inversión e non implica que non haxa cartos para pagar subvencións ás entidades, non? O presuposto prorrogado, digamos, que o que significa que cada ano fai un orzamento prevendo o que vai gastar e o que vai ingresar nese ano, non? A que vai a destinar os cartos que teña durante ese ano. Se un fai un presuposto novo, pois o pode adaptar, digamos, á nova situación, pois pode decir, bueno, pois eu este ano vou facer estos camiños, vou a destinar tanto a camiños, vou a destinar tanto a estradas, vou a destinar tanto a parques, tanto a, en fin, ao que seña, non? A calquera gasto do Concello. E se modifica cada ano. Se un prorroga o orzamento, o que pase é que esas cantidades non se modifican. Seguimos tendo para camiños os mesmos cartos que tiñamos o ano pasado, para parques os mesmos cartos que o ano pasado, para cada partida o mesmo que tiñamos o ano pasado, para subvencións o mesmo que o ano pasado. O que quere decir é que ti colles o orzamento do ano pasado e o volves a aplicar este ano, simplemente, non? Logo, se houvese que afrontar algún gasto especial, non? Pois algunha obra gorda que non estivese contemplada nese orzamento con un título específico, bueno, pois o que se fai é simplemente facer unha modificación do orzamento a través do Pleno ou a través da Xunta de Goberno e poder dotar de cartos a esa partida, non? Digamos que no que se traduce é que o traballo administrativo no Concello, por causa de ter que modificar algunhas partidas, é algo máis farragoso, pero, bueno, a hora de ter cartos disponibles para invertir en obras e para invertir en necesidades dos cidadáns, pois non implica ningún tipo de problema, non? Aínda así, nós preferimos ter orzamento novo cada ano, non? Por exemplo, en 2009, por que queríamos ter un orzamento do ano 2009? Bueno, pois por unha cuestión. A situación económica deste ano é moi diferente á situación económica do ano anterior, e a reducción de ingresos foi considerable, non? Polo tanto, se temos un presuposto axustado e un presuposto co cinturón apretado, digamos, é máis difícil que a final de ano nos pasemos a hora de gastar cartos do Concello, sería unha previsión máis realista, non? En todo caso, bueno, eso non pode ser, nós estamos controlando exactamente neste momento todo o que se gasta, todo o que se ingresa no Concello, para non gastar máis do que teñamos, aínda que o presuposto nos dese máis holgura, digamos, non? A hora de gastar. En todo caso, insisto, non é unha situación traumática, non é verdade que, como se di constantemente por parte do Bloque Nacionalista Galego, que seña a primeira vez na historia que Fene ten un orzamento prorrogado. No ano 2004, Fene funcionou co orzamento prorrogado do ano 2003 durante todo o ano, e daquela gobernaba o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, pois hai determinados momentos que pola situación política do Concello ou por outras dificultades non é posible aprobar eses orzamentos e se funciona con eles prorrogados.
E Fene non é o único caso que temos na comarca, precisamente polas dificultades económicas que estamos vivindo derivadas desta crisis mundial, pois hai unha gran cantidade de concellos de Ferrolterra que todavía non aprobaron o orzamento para o ano 2009 e que previsiblemente, igual que no caso de Fene, rematen este ano co orzamento de 2008 prorrogado, non? Para que nos entiendan, entonces, en ningún caso el presupuesto prorrogado significa obras paradas, ni proyectos atrancados. No, en absoluto, porque, mire, no orzamento, en xeral, as partidas non van ao detalle de decir, bueno, pois vamos a destinar este ano 20.000 euros para asfaltar o camiño do Regueiro, por exemplo, non. Hai unha partida que é mantemento de camiños, tantos cartos, e con eses cartos un amaño os camiños e, bueno, pois fai as obras que teña que facer. Simplemente, imagínate, este ano pois temos 200.000 euros para amaño de camiños, pois o ano que ven, co presuposto prorrogado, teremos exactamente igual 200.000 euros para amañar camiños. A diferencia é que se aprobásemos un orzamento novo, pois poderíamos xogar e podemos dicir, bueno, pois en vez de 200 temos 300, ou en vez de 200 temos 100, e co prorrogado a cantidad é exactamente a mesma, non? Pero non significa paralizar ningún tipo de obra. Logo sí que hai obras grandes, e digo, en Fene, por exemplo, o campo de fútbol, o colector de aguas residuais para todo o saneamento da banda sur da ría de Ferrol. Bueno, hai unha serie de obras que son grandes, que son un volume de cartos importantes, que sí figuran no orzamento con nome e apelidos, e, bueno, nese caso, en Fene non implicou ningún tipo de problema porque estaban previstas no orzamento do ano pasado, pero non se executaron con cargo ao orzamento do ano pasado, polo tanto, no de 2009 habería que volver a metelas exactamente igual porque se terán que pagar este ano, non? E logo hai xa outro tipo de obras como son as do Plan E, que por lei non poden estar incluídas no orzamento, polo tanto a prórroga non lles afecta en absoluto, e as obras de camiños, de augas e de alcantarillados que se financian cos plans de obras e servicios da Deputación da Coruña tampouco están, digamos, no orzamento contempladas como tal, sino que son plans da Diputación que no momento no que se asinan e se aproban e a Diputación lle ingresa os cartos aos concellos, se incorporan ao orzamento independentemente de que este estea prorrogado ou non. En subvencións, que era outra das cousas coas que se xogou públicamente, pois pasa o mesmo. Nos ano pasado tiñamos unha cantidade para subvencións, por exemplo, 200.000 euros, bueno, pois este ano, ao ter o presuposto prorrogado, serán de novo 200.000 euros e sairán os mismos cartos para entidades. Colaboracións con determinados eventos como a Festa do Cabalo, a Festa da Orella, o Felipop, o Fenerrock, bueno, pois están contempladas no orzamento cunha cantidade determinada, ao prorrogar o orzamento, directamente se contempla a mesma cantidade, non? Insisto, o que supón é, no caso de que haxa que incluir unha obra a maiores ou unha subvención a maiores que non estaba prevista o ano pasado, hai que modificar o orzamento, hai que andar xogando coas partidas e, polo tanto, implica un maior traballo administrativo no concello, non? Unha maior dificultade a hora de asignar cartos a unha partida ou a outra. Pero na práctica e en canto a inversión real non supón nin que se perdan as subvencións, nin que se paralicen as obras, nin que non podamos facer nada porque non teñamos un orzamento adaptado. É unha cuestión máis técnica que tangible, que real, que, insisto, a mí o que me gustaría é que Fene tivese orzamento,